Ser muller significa que todo o mundo ten os mesmos dereitos, tanto ser muller como home. Pois ser unha persoa con coraxe, con ganas de facer, con ganas de vivir, con capacidade para facer moitas cousas, con capacidade, forza e vontade. Rollo de muller traballadora. Sentimos hoxe a necesidade de coñecer a muller visualizada a través da orixinal e fresca mirada do alumnado dos centros de ensino público de Redondela. A través das diversas manifestacións artísticas e literarias expresan, proxectan e reflicten as súas vivenzas, experiencias e sensacións. Imos construir unha nova guía para orientarnos e amosar novos camiños para saíren xa do labirinto. O noso obxectivo é chegar á consecución e consolidación da verdadeira igualdade. Dámonos conta de que os estereotipos que marcan as mulleres, que marcan a discriminación, aprendémolos desde cativos, desde cativas, desde que somos crianzas. Entón, o que queríamos era coñecer un pouco a realidade que hai na mentalidade do alumnado de Redondela para saber onde temos que traballar, onde prevenir, onde temos que traballar que a igualdade. Esa era un pouco a iniciativa que tiñamos, por iso colaboramos cos centros. A verdade é que a realidade de Redondela, a realidade que teñen as mulleres de Redondela é igual que a que hai en outros puntos de España, en outros puntos do mundo, é a mesma. As mulleres sufrimos discriminación polo simple feito de ser mulleres. Esta discriminación está vinculada aos estereotipos que xa temos marcados nada máis nacer. Hoxe, 8 de marzo de 2007, Día Internacional da Muller, desexamos compartir un obxectivo, a consecución e consolidación da verdadeira e xusta igualdade en todos os eidos da vida, en todos os lugares, ata os máis lonxanos currunchos para todas as mulleres do noso planeta. Esta exposición artística e literaria é froito da creatividade de todos os nosos alumnos e das nosas alumnas. Baixo a dirección do profesorado, de profesores e profesoras, expresa, proxecta e reflicte a súa especial visión sobre o que significa hoxe ser muller. O ano pasado, no noso centro, fixose un traballo conmemorando o Día da Muller Traballadora que se expuxo no Multiusos de Redondela. Este ano mandáronos ler un libro, As humanas proporcións. A todos nos pareceu interesante un capítulo, As lembranzas todas, que trataba principalmente sobre a violencia de xénero na muller, a bulimia e a muller na sociedade, a súa imaxe. A partir de aquí fixemos traballos de moitos tipos, como cortometraxes, relatos, cómics, por exemplo, como fixemos conxuntamente. O equipo de normalización ocorriuselle vir á exposición, nos traballamos, o que está aquí, e o resultado este. Partindo de libros que leemos, de noticias dos xornais, como é o meu caso, eu fixen un relato partindo dunha noticia que me chamou a atención. O relato pode parecer moi duro, pero en realidade reflexa a crueldade deses actos.
actos que están presentes todos os días nas televisións e nos distintos medios de comunicación. Co relato tamén intentei poñerme na pel deses homes que cometen esas atrocidades. Penso que ainda hai moitísimo que mellorar, moitísimas trabas que superar. A muller de Redondela ten os mesmos problemas que todas as mulleres de Galicia, ten os problemas derivados da súa función doble, triple ou cuádruple o que poidas considerar en canto ao seu traballo, a familia, a parella. Sempre é unha relación de acompañar a outros, a todo. A muller non está para iso, a muller é unha persona en si mesma, coas súas ideas e coas súas maneiras de vivir, que ao mellor non é iso que se busca. Creemos que deberíamos preocuparnos un poquinho máis por diversificar os papeles na familia, diversificar e compartir. En ese sentido, mentras a muller non consiga chegar a esa situación, é imposible que poida acadar outras cousas que lle podían interesar. Erguemos as nosas voces ao aire cunha mensaxe que permanecerá no tempo, coas nosas verbas e poemas, contos e lendas, música e cantigas, sorrisos e tristuras. Temos novos retos para este milenio. Chámome Sabela. Chámome Brais. Representamos o Colexio de Alexandre Bóveda, Chapela. Con motivo do 8 de marzo, Día Internacional da Muller, estivemos traballando todo o colexio dende educación infantil ata sexto de primaria, en distintos obradoiros, enquisas, cómics sobre a igualdade da muller e do home. Traballamos sobre as profesións e como se comparten os traballos nas nosas casas e así intentar que non haxa ningún prexuízo á hora de xogar, elixir profesións. Pensamos que todas as profesións son válidas tanto para homes como para mulleres. Con respecto aos xogos, non hai xogos para nenas e para nenos, senón para persoas. Así que un neno está estupendo xogando coas monecas se lle apetece e unha nena xogando ao fútbol se lle gusta. Así que temos que colgar os nosos prexuízos. Tamén analizamos como se comparten os traballos nas nosas casas e pensamos que é moi importante compartir ben os traballos para así conseguir a igualdade entre o home e a muller. Por que non podemos pôr dúas rapazas un taller de bicicletas? Pois sí, podémonos preparar moi ben e o taller de bicicletas marchará estupendamente, así que colguemos os nosos prexuízos. Ola, chámome Nuno, estou xogando cunha monica. Ola, chámome Lucía e son cociñeira. Ola, chámome Lucía e son bombeira. Ola, chámome Laura e son mecánica. Ola, chámome Andrea e son pilota. Ola, chámome Sofía e son unha médica. Ola, chámome Mateo Rucho, un planchador. É unha cousa que ao mellor tamén as mulleres mesmas desde dentro temos que aprender a liberarnos de todos eses aspectos que nos están condicionando e nos impiden avanzar un pouco máis e progresar no que é o que nós queremos. Nin siquiera a satisfacción personal, é o que un queira. Buscar os medios e que che axude a sociedade, porque ás veces nós buscámolos, pero a sociedade non colabora. Entón, a sociedade ten que aprender que as mulleres somos iguales que os homes. Correspóndenos tamén ás mulleres darlle unha volta ás relacións
sociais, laborais, medioambientais, políticas e humanas. Correspóndenos coa nosa participación e intervención activa na dirección e xestión da sociedade, construir ou reconstruir un mundo máis xusto, máis feliz, máis saudável para nós e as nosas xeracións. Hai máis que ensinen todo o que saben. Hai máis que dirixen. Hai máis que corrixen. Hai máis que axudan. Hai máis que estudan. Hai máis que coidan. Hai máis que soñan. Hai máis que apoian. Hai máis que cociñan. Hai máis que crían. Hai máis que esperan. Hai máis que dan todo o canto teñen. Hai máis que sempre están. Hai máis que defenden. Son máis de mulleres que máis queres. Ola, boas tardes, chamo-me Andrea, teño 6 anos e veño do Colexio da Marisma de Redondela e de miña familia dibuxei a miña tía. Chamo-me Mateo, teño 3 anos, dibuxei a miña nai. Chamo-me Laura, teño 4 anos e nós dibuxamos o que fan nosas mamás. Somos o Colexio Porto Cabeiro. Os nenos de infantil fixemos un contiño cos callos de Seoace, poñéndolle cariño para dicirlles á xente que todas as mulleres han de traballar moito para ter o que queren. Os nenos e as nenas que estudan en segundo fan estes pareados para dicirlle ao mundo que non hai un oficio nin unha profesión que as mulleres non fagan, se lle poñen tesón. As problemáticas que se atopan son problemáticas pois que van moitas asociadas con a falta de traballo, con a falta de inserción laboral, digamos que realmente estamos nunha sociedade competitiva, pero realmente equiparar a igualdade real a legal ainda non existe, non? Inculcar a importancia da independencia, a importancia da autorrealización, un pouco para chegar pois a ese benestar. Que se na casa todos ensuciamos, comemos, mudámonos de roupa, tamén todos debemos colaborar nas tarefas da casa para que todos e todas teñamos máis tempo libre para facer outras actividades. Traballando aspectos como a asertividade, traballando aspectos como a autoestima, pois o que se está fomentando é que a muller de algunha maneira se encamiñe para andar por si mesma sen a necesidade de ir a remolque dun home que realmente o mellor non está a gusto con el. Fixemos un cómic no que unha nena fai reflexionar ao neno de que non se debe pegar a ninguén e que non está ben. Aínda que hai moitas persoas que aínda non se deron conta. Esperamos que na nosa xeración non tengamos que recibir noticias como de mulleres maltratadas, asesinadas e agredidas. Trátase de alguna maneira de que a muller tome conciencia da súa situación, de que pode sair dese lugar tan aillado no que se atopa, ¿no? Incluso fomentando tamén a súa rede social. Fixemos un cartel para a muller traballadora para que non pode facer elas soas todo, as tarefas da casa, senón que tamén teñen que axudalas. Nós o que fixemos foi unha redacción e logo o pasamos ao ordenador e logo o pegamos aquí con unha silueta en forma de muller. Era das mulleres da nosa casa, o traballo que tiñan e como valorábamos. Que non poden facer, que elas limpan, elas fan todo. Deberíamos axudalas todas as persoas,
non poden facer as súas cousas. Tamén os fillos e os maridos teñan que axudalas. E o mundo foi a luz, e os amenceres, e foi tamén a vida que abrollou como un rosario de fachos que se apagan e se acenden, a vida que alancou a paso de xigante, esfiañando etapas, e púxonos a nós, os homes e mulleres como deuses da terra, en igualdade, como eternos amantes, camaradas, sen distingos nin cores, aceptándonos como o mar acepta a oleaxe. E como estos ou do odio, ou da forza, ou da cobiza, comezaron a xixar os vermes, que axiña intercalaron roles, a cadea e o grillón para o esclavo, o débil a pistola, o crédulo o ceo e o famento, que encherá o andullo alá na gloria. A muller, a cociña, a sumisión, os fillos e a vasoira. E seguiron os vermes furacando, coutando libertades e emborrallando auroras. E aí foi todo, ou case todo. O home perfilouse intransixente, fachendoso, asoballante, no seu prácido e cómodo bufeto, entre prácenas e glorias, e coroas, e rubanzas e luxentes. E así un século, e outro máis, e outro, e outro, e outro, así eternamente. E só de cando en vez, algunha esmola a xeito de lóstrego, que deixa apenas unha lene claridade. Mais ao cabo, un vento limpo e refrescante arrastra a desbordante primavera, e pula o sol por enmeigar as chairas, e canta o paparroio entre as silveiras, e as nubes comezan a espallarse, e abrollan os gromos nas roseiras. Érguete, muller, e racha esa tea que che deron por mortalla. Mira o ceo que xa deixa de ser mouro, encara con coraxe a nova andaina, sen medos, nin complexos aprendidos pola porta. A vida é túa, porque ti és vida, porque levas no teu ventre xeneroso o xerme manantío primisenio da raza, e sen raza non hai aurora. Muller nai, muller traballadora, avanza decidida e con confianza, a fouce nunha man, a oliva noutra. É evidente que a través dos mitos interiorízanse moitos comportamentos, así como un modo específico de pensamento que aínda nos nosos días son a causa de moitos prexuicios morais, éticos e sociais que en ocasións etiquetan a muller impedindo que esta tome as súas propias decisións e se estanque e inmovilice. Son precisamente as religións, todas sen excepción, as que colocan a muller nun segundo e apartado lugar na sociedade, pero non só as religións. Tamén os grandes filósofos impediron que as mulleres saísen do carreiro marcado. Desexamos entrar de pleno no xogo da igualdade, pero non somos xoguetes. Solicitamos das institucións públicas o recoñecemento da forza do traballo, da que somos posuidoras. Darlle o noso traballo productivo e reproductivo o valor real e social que ten, e que se apoie decididamente con programas e orzamentos serios. A maternidade como un ben social, dunha vez por todas. Precisamos moita máis axuda, para moitas nais, moitas. A paternidade responsável e compartida como é debido, e a facilitación do cuidado á crianza.
Desde o Concello que pretendemos concienciar o cidadán e lograr que todos os proxectos que temos en a Concellería da Muller cheguen a todos eles para lograr a igualdade entre homes e mulleres, e que isto teña un fin o que todos desexamos. Ser muller significa o 50%, nin o 49, nin o 51, o 50%. Unha muller é unha persona e non temos que pelearnos con ninguén por ser diferente aos homes. Ser muller significa ser o mesmo que un home, ser exactamente igual, ter os mesmos dereitos. Creemos que o trato debe ser o mesmo, por eso a maioría dos relatos criticaban un pouco a imaxe na sociedade e poder chegar a remediar isto e que a muller non sufra tantas injustizas como sufre. Ser muller significa que teñen os mesmos dereitos que os homes. Ser muller significa, pois, unha triple responsabilidade. A responsabilidade laboral, a responsabilidade doméstica e a responsabilidade familiar. Unha persoa máis que teñen os mesmos dereitos que os homes e poden traballar no mesmo que os homes. Ser muller significa igualdade. Ser igualiña en todo aos homes, en todo. E ter os mesmos dereitos e as mesmas oportunidades, máis nin menos.